Bueno, pois a 1:10, máis de un ourense abrimos esta fiesta tamén a actualidade e en conversa ca deputada ourensán do Partido Socialista, deputada no Parlamento Galego, Carmen Rodríguez da Costa. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, antes de nada, porque acabamos de vivir a celebración do 25N, ese Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, contra a violencia machista, un día que eu digo que non debería existir no calendario, pero por desgracia, e as cifras o atesoran, parece que vai increscendo, que involucionamos un pouco, según os últimos datos, en canto a valores e, sobre todo, en xente moi moza. Eu non sei como interpreta Carmen Rodríguez da Costa esta circunstancia e dende as responsabilidades políticas que ten, como se pode traballar ou como traballan para pues buscar a maneira, primeiro, de que non involucionemos, e segundo, de que haxa unha unidade política na loita contra a violencia machista, que iso tamén parece complicado, non? Pois sí, bueno, en primeiro lugar decir que onte asistimos á manifestación do 25N ás 8 da tarde, todas as socialistas, porque temos que estar aí. Indudablemente e lamentablemente ainda hai que acudir a estas reivindicacións do día 25N, se fai dende distintos puntos de vista, tamén nesa manifestación, pero que o 25N acontece, por desgracia, pois todos os días. Falabas de involución e é certo. Realmente estamos nun momento que o consenso político, eu falo dende o Parlamento de Galicia, pois cando antes era normal chegar a acordos nas distintas proposicións que presentaba cada grupo, pois lamentablemente este ano, no pasado pleno, pois foi escandalosa a actitude do Partido Popular, con posicións, pois, francamente, que veñen de outros partidos, non como Vox, que pon unha cara de sí, de que realmente están concienciados, pero por outra as propostas presentadas pola oposición pois son minimizadas e iso non pode acontecer. Eu sí que entendo que nesta cuestión pacto de Estado, obviamente, como é así, pero pactos nos partidos políticos tamén na Comunidade Autónoma de Galicia. Hai que facer un chamamento á rueda neste sentido porque non está a cumplir, e a súa portavoz, Paula Prado, moito menos. A rueda que, por certo, a vostede lle terá aprecio político, espero, porque son moitas as veces que tocan a súa porta para pedir, pero non para pedir nada personal, sino para pedir, sobre todo, pola colectividade, non? Estamos falando xa, por exemplo, da sanidade. É unha constante, non? Denunciar que a sanidade pública en Ourense, quizáis, non vamos a decir que é das peores, porque a sanidade pública en sí é unha sanidade que ten demostrado que un bo servizo con moi bons profesionais. A problemática está en que moitas veces carecemos deses servizos, deses profesionais, se prometen cousas que logo parece que difíciles de cumplir, non? En este sentido, particularmente, estes días vimos movilización na comarca de Valdeorras. O Hospital de Valdeorras parece que é un dos que, de momento, está a sufrir, sobre todo, pois a falta de recursos e de profesionais. Da Xunta o que están a argumentar continuamente que eses profesionais non aparecen por ningures, aunque intentan ir repoñendo prazas. En todo caso, xa dende o Partido Socialista, como é esa batalla diaria e que é o que pasa con Ourense para que estén denunciando continuamente que somos, como diría o alcalde, unha cenicienta tamén en sanidade? Pois sí, en sanidade somos unha cenicienta, tamén acontece en outros hospitais de outras provincias, pero Ourense particularmente nesta materia tamén está discriminado. Primeiro, felicitar a todos os profesionais, tanto da medicina como enfermeiras, celadores e celadoras, e todo o sistema, porque realmente son profesionais con vocación que nos están salvando de moitas, non? Pero realmente comentabas que este fin de semana acontecerá unha manifestación en Valdeorras, a que asistimos, obviamente, eu acompañada de todos os compañeros e compañeras da comarca de Valdeorras, de Viana e de Trives, pero tamén por a secretaria de Organización, Lara Méndez. Por que? Bueno, porque realmente o hospital comarcal, elevamos anos advertindo desto, non é esta a primeira, nin a segunda, nin a terceira proposición non de lei e preguntas que se realizan ao conselleiro. A semana que ven particularmente
o Pleno do Parlamento de Galicia levamos unha proposición non de lei en exclusiva do Hospital Comarcal de Valdeorras e da Sanidade de Valdeorras, pois o que está a acontecer é claro, se perderon moitísimos profesionais en servicios esenciais como medicina interna, como traumatoloxía, como rehabilitación, como radioloxía, por decir algúns, non? E estes servicios, ademais de non repor os profesionais que tiñan antes, ser incapaces de resolver esta situación, non só eso, o que non teñen tamén estes especialistas que están a traballar no Hospital Comarcal de Valdeorras é medios materiais para realizar o seu traballo completo. Un exemplo moi claro. Se eu non teño o material necesario, pois o que teño que facer é non realizar probas, porque non podo, e remitir aos meus pacientes a Ourense a realizar probas que se podían realizar no barco de Valdeorras. Non olvidemos que é unha poboación envellecida, a distancia que hai respecto Estamos a casi hora e media. A casi hora e media. Se añaden máis problemas. Non teñen a base do 061 ali, ni un servicio de transporte medicalizado con persoal médico auxiliares suficientes para realizar ese traslado. Entón, o helicóptero, se as condicións meteorolóxicas impiden que poida acudir trasladarse dende o barco ata o Hospital de Ourense, hasta o Chúo, que acontece? E o exemplo palmario foi o da incubadora para trasladar os nenos prematuros ou con problemas ao servicio de Ourense, que non funcionaba, pero non funcionou dun venres o servicio de mantemento da incubadora tardou dende un venres a un martes a ir a reparalo, e eu me pregunto que hubiera acontecido si esta incubadora no traslado a Ourense falla, que hubiera pasado con ese bebé. Tamén, obviamente, o persuicio que implica que as nais se teñan que desplazar á cidade. Pero o que me preocupaba realmente, o que nos preocupa realmente o Grupo Socialista, é que acontece. Antes había 2 incubadoras, só teñen unhas condicións precarias, non? Bueno, é un exemplo palmario de que non se está a cuidar por os sergas desta infraestructura. Eu decía fai tempo, e non o digo eu, o dicen os sindicatos e o dicen a cidadanía do barco de Valdeorras e de toda a comarca, que queren convertir un hospital nun PAC. E isto, pois, a verdade é que por eso saían as valdeorresas 5.000 persoas na rúa chovendo, pero con unha reivindicación clara, e hai que Rueda ten que escoitar a estes veciños e estas veciñas que non poden ser veciños de segunda, que o que decías, tardan hora e media en chegar ao hospital de referencia. Temos hospital en Novarco, temos hospital en Verín, o lóxico é que pois a cidadanía, xa que se fan eses hospitais, teñan eses servizos, non? Como hospitais que son, que non estamos falando dun PAC ni un centro de saúde, que tamén ten que estar dotados e con persoal, pero son hospitais. Exacto. Bueno, pois esperemos que esas reivindicacións que son de lógica que se vayan atendendo. Hai compromisos por parte da Xunta de seguir intentando tamén nos orzamentos do ano próximo. Precisamente quería facer unha referencia, porque imagino que vostedes levan emendas, non, a eses orzamentos, e a sanidade vai estar tamén aí no punto de mira. Pois claro, os orzamentos da Xunta de Galicia realmente son un fracaso para Ourense, porque ao final quen vai a sufrir as consecuencias destes orzamentos, pois somos as ourensáns. E realmente en materia sanitaria pois acontece o mesmo. Se a sociedade analizara os orzamentos, vería que os do ano anterior e os do ano anterior repiten partidas. Por exemplo, unha das partidas que se reitera é o plan director do Chúo. Pero o plan director do Chúo, pois, cando acudimos a unha consulta ou a ver un familiar a este hospital, o que vemos é que esa obra que se está realizando está paralizada. O tempo que estaba un traballador ali, bueno, un traballador pouco podía realizar, non? Entón, o que fan é presupuestar e non executar. Vimos como caían os teitos do materno, vimos como as infraestructuras están totalmente obsoletas.
calquer persoa que este ingresada en algún servicio o pode ver. E isto está a acontecer pois, nun hospital da terceira cidade de Galicia, pero moitas cousas máis. Realmente reiteran partidas como o acceso vial do Chúo, pero xa estaba no anterior. Reiteran en outra materia, pero para que a xente poda entenderlo, o edificio administrativo da Xunta de Galicia dende hai 2 anos e repiten a mesma partida, e iso é un engano aos cidadáns, non? Por eso as socialistas e os socialistas presentamos enmendas tanto na cidade como na provincia. Na cidade, falando de materia sanitaria, levamos moitos anos reivindicando un centro de saúde, por exemplo, no 21, porque sabemos que o centro da Ponte está totalmente saturado por toda a veciñanza que ten que acudir a él. E un ano tras outro, o que fan é denegar esas enmiendas, pero tamén o centro de saúde de Mariña Mansa, pero que é primordial para a cidadanía ter ese servicio de atención primaria cos profesionais suficientes para realizar eso. Pero a unidade de ictus, que realmente as pedimos a socialistas 2 semanas despois hai o conselleiro casualmente dicindo que xa se vai a dotar desa unidade, minte, eu pregunto no Parlamento e lle digo, pero vamos a ver, fala dunhas camas que se dedican a esta unidade cando poden ser ocupadas por outros pacientes que non son pacientes ictus. Entón, bueno, unha unidade non é, unha unidade integral non é. E ademais, a pregunta que lle realizaba era: temos que seguir trasladando os ourensáns a Vigo, Hospital Álvaro Cunqueiro, para facer unha intervención quirúrxica se é un ictus grave? A resposta era que sí. Temos que volver. Eu lle decía, mire, non somos un barrio de Vigo, o que reiteraba antes, somos a terceira cidade de Galicia, queremos unha unidade integral de ictus que levamos anos pedindo, unha provincia envellecida. E outra cousa, a unidade de seriatría. Non temos na provincia, máis envellecida de Galicia, unha unidade de seriatría. E isto todos os sindicatos están loitando por esta unidade. Tamén os grupos políticos, neste caso o Grupo Parlamentario Socialista. Isto son mostras palmarias de que a sanidade na provincia de Ourense pues está con un problema grave, non? Entón, falta de profesionais, unido á falta de medios e unido a unhas unidades esenciais os en Ourense por envellecemento que é seriatría e ictus, bueno, eu creo que esas enmendas tiñan que ser presentadas por as socialistas de Ourense e así o fixemos, por suposto. Bueno, podríamos falar moito máis, evidentemente, porque os orzamentos das xuntas son moi amplos e en distintas materias, pero non nos vai dar tempo. Simplemente para rematar, Carmen, quería tocar o tema dos lumes forestais do verán, porque vostedes acusaron a xunta de ter unha actuación neglixente. Bueno, as consecuencias dos lumes xa non vou a poñer responsables, pero as consecuencias dos lumes están á vista, se quemou media provincia casi, e con consecuencias, por sorte, non para as vidas humanas, pero sí para os enseres, tamén agora mesmo problemáticas como as do consumo de agua, que algúns concellos están tendo moitas dificultades para poder asumir. Neste sentido, dende a Cámara Galega, que é o que se está facendo ou se pode facer para resolver canto antes toda esta consecuencia e para que non volva a ocurrir a catástrofe? O Partido Popular está sendo totalmente irresponsable. Pero digo irresponsable antes dos incendios, durante os incendios e despois dos incendios. Eu digo con toda a seriedade, pero con toda a contundencia. Antes, por non realizar a planificación aceitada, como xa se establecía nun dictamen do ano 2018, que só votou o Partido Popular a favor da posición solo o PSDG, dándolle esa confianza, non cumpriron esa planificación e prevención. Durante, porque era en agosto, estaba ardendo Ourense e tiñan 200 vacantes sin cubrir, que se di pronto, do Servicio de Prevención de Incendios Forestais. E despois dos incendios, porque hai que deixar claro que as competencias en materia de montes as ten a Xunta de Galicia. Entón, cando acontece un incendio, esa está o terreno gravemente afectado, como estaba, por exemplo, en Valdeorras, 30.000 hectáreas, nada máis e nada menos. O que decimos e pedimos a socialistas e os veciños, as veciñas e os alcaldes e alcaldesas de todos os cores políticos actúen no monte para evitar que a cinza arrastrada polas chuvias cando choiva cheguen as captacións e se produzcan
os problemas de auga potable que está ahora na actualidade. É un problema secundario os incendios. Bueno, pois non actuaron. Esa era a súa obriga. E que aconteceu? O que era normal se non se preveía esa casuística. E que fan eles? Mira cara a Madrid. Entón, din, é que a Confederación ten que actuar, é que ten que vir a UME, é que ten que vir a Abrif, para Ourense. Sí, todo eso está moi ben. Pero realmente nos pedimos un plan de recuperación para esas zonas nas competencias que ten a Xunta de Galicia. E hoxe en día o que están a mandar de voluntarios, que moi ben, e hai que agradecer a esos voluntarios e voluntarias o traballo que están a facer, pero eso non chega. Teñen que facer un plan de recuperación dos montes e do afectado na comarca de Valdeorras e no resto da provincia de Ourense. Un plan de reequilibrio territorial que non existe nos orzamentos para este tema, que as socialistas tamén pedimos, porque os daños foron os que foron. Pois agora terán que invertir nesas localidades nas que os incendios arrasaron, e non só un plan de recuperación do terreno, sino un plan de recuperación económico e social. E eu digo tamén que a mesma seriedade e contundencia que dicen que tiñan responsabilidade antes, durante e despois, que se non actúan, se non cambian de modelo, se non apostan por un servicio profesional estable todo o ano, que realice prevención, que realice prevención, estamos abocados a que volva a suceder e, que este ano non hubo danos materiais, pero pode haber danos personais. E iso hai que advertilo. Bueno, danos personas houbo, o que non houbo foron mortes. Que pode haber mortes, pode haber mortes. Por sorte non houbo mortes, pero bueno, que non se os incendios os afectados, os brigadistas, que 40% do seu corpo estuvo, queimaduras, non, 40% do seu. Tendei que, por certo, se nos está algún escoitar, pois todo ánimo para que se mellore. Sí. Carmen Rodríguez da Costa, deputada ourensán do Partido Socialista, gracias por visitarnos en Onda Cero. Non, gracias a vos, non podo deixar de finalizar pois felicitándoos porque hoxe Onda Cero cumpre 35 anos e entón iso é toda unha nomástica para celebrar, non? É enhoraboa de parte do Grupo Parlamentario Socialista e das socialistas de Ourense. Pues gracias polo detalle e a compartir como mínimo outros 35. Outros 35. 1:27, pois mira, dentro dun instante Paco Sarria vai falar co delegado da Xunta en Ourense que nos vai explicar tamén detalles do que están facendo precisamente pois despois dos lumes forestais e do que empezaron a facer cando estábamos en plena ola, en plena vaga de lumes forestais. 1:27. Onda Cero. Felices 35.